Bueno, hoy vamos a saber lo que es un centro sociocomunitario, quiénes pueden participar en los centros sociocomunitarios, qué actividades se hacen en los centros sociocomunitarios y qué personas suelen utilizar más habitualmente los centros sociocomunitarios. Me gusta la medicina, me gusta ejercer la medicina en el área que me haya tocado, últimamente la medicina forense, pero lo que me preocupa es poder ayudar a las personas en el ámbito que me toque y, en este caso, en el área de la medicina legal y forense. Me gusta seguir sirviendo y lo haré mientras pueda. Hombre, José Manuel, eu que te tiña de reumatólogo e de compañeiro cando coincidimos no colexio médico e agora entereime de que eres forense, non? Que é iso de forense? É estar faendo autopsias dos mortos ou que é ser forense? Bueno, realmente é unha impresión que ten moita xente, non? De que somos os que facemos autopsias. É certo que facemos autopsias dentro da nosa práctica habitual, pero facemos moitas máis cousas. De feito, intervimos como auxilio judicial, como peritos judiciais, por orden do xuíz e do fiscal, e intervimos en procesos de moitas clases, desde determinación de capacidades funcionais, dano corporal, violencia de xénero, agresións, accidentes laborais, accidentes de tráfico, imputabilidades, para cando o xuíz nos pide que se unha persoa é capaz de discernir o ben do mal e sabe o que fai, nas tutelas, nos casos das persoas maiores ou con discapacidades, en procesos sociais, por temas laborais e de contenciosos no sentido de si son capaces de traballar ou non, en fin, abarcamos moitas facetas da vida, sempre desde o punto de vista médico, que é o que somos médicos, e desde o punto de vista judicial, quero dicir que non facemos asistencia, facemos periciais, facemos dictames para que o xuíz ou o fiscal ou as partes estén, digamos, asesorados e informados por o que se está tratando, non? Fora do seu ámbito legal, non? Entón, o teu xefe, quen é? Un fiscal, un xuíz ou non? Bueno, hoxe en día hai un Instituto de Medicina Legal de Galicia, está xerarquizado, temos un subdirector en Ourense, pero realmente quen nos piden as cousas son xuíces ou fiscais, dentro da súa xurisdicción. Eu, uns amigos meus, pois, de pronto un día nos chama a filla de que estaba, vamos, que non sabían deles, e ali entramos por unha ventana co Guardia Civil e morreran pois por intoxicación de monóxido de carbono, non? E entón ao entrar vímolos así e tal. Aí é onde vos intervides, imagino, non? Bueno, nesos casos que son tan traumáticos, sobre todo para as familias, incluso socialmente causan alarma social, non? Intervimos por orden de xuíz nos levantamentos, ben ca Garda Civil ou ca Policía, según a demarcación que toque, pero como peritos por unha parte, por outra parte, como autoridade judicial delegada, non? Entonces, nesos casos sí que facemos o levantamento do corpo e o trasladamos para facer os estudios pertinentes, non? Autopsia, necropsia, en fin, o que sea menester, non? E logo imagino que, claro, nos accidentes, cando alguén se afoga no río, cando, bueno, pois un asesinato. Sí, a ver, estamos falando outra vez de mortes, non? Pero vemos máis vivos que mortos. Vedes máis vivos que mortos. Sí, por eso che digo que a maioría do noso traballo se desenvolve no ámbito das persoas que están vivas, con discapacidades, que hai que dictaminar si necesitan unha tutela, unha axuda na súa vida ou non, no dano corporal, vale? No dano psíquico, en fin, en todas estas series, afortunadamente, vemos máis vivos que mortos. Normal. Moi ben.
E dentro do tema, por exemplo, unha persona que ten unha discapacidade, non? Os inspectores da Seguridade Social pois determinan pois que ten unha discapacidade ou tal, pero hai aí, pois, por parte da Seguridade Social que non concorda a Inspección da Seguridade Social. Vos actuades como de mediadores, como dunha segunda opinión ou algo así? No, a ver, neses casos nos que hai unha discrepancia, a persoa que é evaluada por os servicios sociais que determinan o grau de discapacidade non está de acordo con ese dictamen, pode acudir aos tribunais do social normalmente. Entonces, nese caso, o xuiz frecuentemente nos pide un dictamen a nós, que non somos parte de ningún tipo, quero dicir, somos neutrais totalmente, non? Entonces, nos damos a nosa opinión, lóxicamente basándonos en todas as probas que podemos ter ou facer, e o xuiz pois, é o que decide ao final se está a favor do dictamen dos servicios sociais ou modifica. Pois te agradezco moitísimo que viñeras ao programa, porque xa ves que eu descoñezo absolutamente o tema e supoño que moitos das persoas que nos ven tamén. Entón agora xa vamos a ver os forenses de outra forma, non? Sí. Como víamos hasta agora. Sí, sí, espero que sí, non? Pois moitas gracias, José Manuel. Si queres, comento xa algo que me gustaría decir, non? Dilo, home, por suposto. Porque penso que pode ser útil, non? Por suposto. Non me gusta dar consellos, nin son quen, pero voume dar un consello a mí mesmo. Hai algo que, ao mellor como forense, sí que é interesante que transmita. É que temos que ter previsto o noso futuro. No sentido de que, cando non sexamos capaces de decidir por nós, deixar o máximo dito escrito nun documento que se chama documento de instruccións previas, para que nadie decida por nós. Entonces, eso é algo que é moi útil, moi necesario, que, por desgracia, non facemos, pero que temos que empezar a pensar neso para que nadie decida por nós poder ter unha vida máis alada, conciencia normal, ou máis digna, ou máis achegada á nosa personalidade. Pois me alegro moitísimo que dixeras isto, porque este é un programa, como sabes, orientado a persoas con máis de 60 anos, a maiores. Quen mellor que ti mandar este consello, dar este consello para esta xente toda que nos está ollando. Vale? Moi ben. Gracias. Ola, neste primeiro capítulo imos falar dun concepto que vimos escoitando dende hai moitísimos anos, que é o concepto das TIC. Vale, entón, imos ver un pouco que son, como cambiaron as nosas vidas, as súas vantaxes, os inconvintes e un pouco como nos levaron ata o mundo digital que coñecemos hoxe en día, non? Entón, que son as TIC? Vale, as TIC son as tecnoloxías de información e a comunicación. E iso probablemente acabemos como estábamos, porque son uns conceptos un pouco, vale, que significa isto realmente, non? Pois, para axudar a entender isto, a min valeume moito dividilo nos dous conceptos. Por unha banda, temos as tecnoloxías da comunicación e por outras as da información. As tecnoloxías da comunicación, pensemos, por exemplo, no teléfono, pensemos na radio, na televisión, que marcaron uns hitos en o momento que saíron foron revolucionarias. Todo eso ata chegar ao día de hoxe en día, onde temos ordenadores, onde temos redes para transmisión de datos, que estes ordenadores, mediante esas redes, almacenan, xestionan e transmiten toda a información. Pois agora, se mezclamos a tecnoloxía de información coa tecnoloxía de comunicación, temos un tándem perfecto que son estas TIC famosas das que sempre vimos falando. Entón, como influíron as TIC nas nosas vidas? Non? Pois temos que pensar que a día de hoxe cambiaron prácticamente todo, non? Cambiaron a forma que temos de traballar, a forma de aprender, non? Cambiaron tamén incluso como mercamos e dende logo como nos comunicamos e nos relacionamos, non? Hai que pensar que, por exemplo, hai 30 ou 40 anos non fai falta ir máis atrás. Pois daquelas, por exemplo, para escribirlle a alguén algo,
tiñamos que escribir unha carta, por exemplo, ou unha postal, aquelas postales que lía todo o mundo que pasaba polas súas mans, porque non había intimidade. Claro, eu mandaba unha carta a alguén que estaba lonxe, esa carta podía tardar días, ou semanas incluso, non? Se fose outro país xa a ver se chegaban, que sea outra. Vale. Daquelas tamén había poucos teléfonos fixos. Ao mellor nas casas había un, se acaso, pero se nos trasladamos ao ámbito rural eran prácticamente inexistentes. Inda lembro, cando era pequeno, que ali na miña aldea solamente había un teléfono que o tiña unha veciña que estaba na praza do pobo ali. E se queríamos chamar, había que petarlle na porta, el abría, pasábamos unha cabiniña que tiña el ali montada e había un contador pequeniño ali, unha caixiña, que era o contador dos pasos. Eran esas chamadas por pasos, recordo, que saían bastante caras e, dende logo, pensando agora en perspectiva, a intimidade seguramente brillaba pola súa ausencia, non? Que podían escoitar absolutamente todo. Despois, que máis cousiñas? Aparte deso, as novas. Antigamente, para saber algo, tiñamos que esperar dun día para outro, co xornal, ou se acaso no telexornal, o máis inmediato que podíamos ver era un típico última hora, que era o máis actualizado que podíamos ver. Sempre íbamos con un jet lag, podemos dicir, con un retraso, pois de 24 horas para realmente estar informados, non? Outra cousiña máis é o tema da búsqueda de información. Antes, se queríamos obter información nova, un dos sitios casi exclusivos eran as bibliotecas. Ou se tiñamos a sorte de ter unha enciclopedia na casa, recordemos a Larousse, a gran Larousse, con seus 12 tomos, creo que eran, ou 14 cos extras, me parece, e aí navegábamos para descubrir cousas novas, cousas que dende que entrou en casa nunca se chegou a actualizar ata día de hoxe, non? Despois, que máis cousiñas? O cine. Ver películas en casa. Ver películas en casa, que a mí me apaixona. Recordo que tiñamos que ter o vídeo. Se non había un vídeo, non podíamos ter este privilexio. E as películas tiñamos que ir ao videoclub. Recordo navegar entre os corredores do videoclub, perderme por ali vendo carátulas, lendo. Eso sí que o extraño moito hoxe en día. E daquelas, se querías ver unha peli que saíra no cine, pois tocaba esperar bastantes meses moitas veces para poder vela en casa. E despois, que máis cousiñas? Mercar. Se queríamos mercar algo, tiñamos que baixar no barrio ou, se acaso, esperar as grandes aperturas dos supermercados. Recordo cando abriu o Simago, ali en riba do Xardín do Posío. Aquelo fora unha revolución bestial. Pero claro, ca chegada das TIC, agora que temos unha serie de vantaxes que, sobre isto que acabamos de ver, cambiaron todo. Comunicación. Hoxe en día a comunicación é inmediata, é instantánea. Eu podo estar chamando a un familiar en Argentina e incluso, que o temos feito, manter videoconferencias entre distintos grupos familiares, non? A vez, isto é, a veces é como de tolos, non? É maravilloso. Despois, chamar por teléfono, eso, chamas en cualquier momento tamén, e gratuitamente, porque hoxe en día temos, pagas a túa cuota mensual, pero como collas por aí unha wifi, xa tes as chamadas e as videochamadas todas gratis. Poucos teléfonos fixos antigamente, hoxe temos un móvil mínimo casi por persoa. Casi toda a poboación ten móvil hoxe, co cual estamos permanentemente conectados, non? A búsqueda de información, eso hoxe en día penso que xa é algo casi inherente ao ser humano, non? Xa, o sea, cada vez que queremos algo, pumba, aí chegamos a internet, buscamos e xa o temos, non? Cambiou incluso a maneira de facernos as cousas. Películas en casa? Bueno, eu penso que pasamos dun extremo ao outro, de coller e valorar e ver unha película 10.000 millóns de veces a de repente non saber que facer en casa. Hoxe, que as distintas plataformas que temos, eu penso que hai sobresaturación incluso de contidos. Bendita sobresaturación tamén, hai que dicilo, non? Pero bueno. E despois, mercar. Mercar cambiou por completo. Hoxe en día xa non temos nin que sair de casa. Hoxe en día podo coller o teléfono móvil, o ordenador o portátil, o que queira,
en cualquier momento, dende cualquier sitio, eu podo, non sei, incluso en cama, a noite, no baño, así pode ser. Vale. Entón, recordemos que hoxe en día temos unha serie de ventaxes, pero tamén hai uns inconvenientes e uns riscos, no? Que precisamente falamos da información, hai moito exceso de información. Vale? Este exceso de información moitas veces vai provocar que non saibamos diferenciar o que é verdade e o que non. Outro tema moi importante é o tema da privacidade. Vale, estamos compartindo datos persoais constantemente, así que temos que ter moitísimo cuidado co que publicamos, sobre todo onde e con quen. Vale? Dependencia. Pasamos de non ter nada a de repente estar cun dispositivo constantemente 24 horas con nós. Entón, pasamos demasiado tempo conectados. Eso oblíganos a xerar unha dependencia destes dispositivos. E, ademais, deixamos de lado moitísimas cousas. Deixamos de estar con xente e, sobre todo, deixamos de dormir. Porque ao chegar a noite e meterse na camiña un ratiño co móvil sempre presta. Pero, de repente, acá pasa o tempo. E, por último, pois xa, as TIC son boas ou son malas? Pois, cunha boa resposta galega, depende, vale? Depende de como as empreguemos. Entón, o único que vos podo dicir é, teñamos cabeciña, vale? Non fagamos no mundo digital o que non faríamos na casa ou no mundo, vamos dicir, real, e adiquemos tempo a aprender e, sobre todo, a estar no mundo real, ca xente que nos rodea, e pasar menos tempo diante das pantalliñas, vale? A tecnoloxía está ao noso servicio, non ao revés. Un saudiño e ata outra. Pois eu empecé a ler poesía sendo moi cativa e regaláronme uns poemarios de Rosalía de Castro. Entón, antes non levabas a tele po cuarto, non había nin play ni nada. E eu adicábame pois a ler e aprender as poesías de Rosalía, de Curros, de Celso Emilio, e incluso as memorizaba de tantas veces que as leía. E iso, pois, me levou a que despois de tantísimos anos, un día, fai soamente 3 anos, que non levo máis, me dira por empezar a escribir un poema a miña nai. Bueno, María, moitísimas gracias por vir ao noso programa. Ti non eres unha persona de máis de 60 anos, pero eres unha escritora que lle podes decir moitas cousas a xente maior. Podes dicir en que poden empregar o seu tempo e a súa creatividade. Agora estás a punto de sacar un libro, non? Como é o libro? Pois é un libro, un canto a Galiza, e pois trata un pouco da terra, da nosa lingua, da nosa xente, un pouco falando dos meus antergos, da miña nai, un libro que sai da miña alma, que por eso lle puxen o título Señardades da alma. Señardades da alma. E que é poesía? Si, é poesía. E que é poesía de amor, poesía social, poesía política, poesía... Pois é un pouco de todo. Un pouco de todo. Poesía social, poesía política e poesía de amor. Leva un pouco de todo. Ajá. Experiencias previas que tiveras dentro deste campo? Pois eu empecé coa xente da revista Nós, a xente de arredor, e empecé a publicar entre escoletáneas, na de Sempre Abril, con máis poetas lusos, galegos e asturianos, camiños, en Camiños da Poesía, e logo tamén me chamaron para facer algún relato en revistas de Moaña, na revista Canastro, na revista O Pego, e tamén en Xistral tamén me pediron uns poemiñas,
e nada, así andamos. Moi ben. E agora que proxectos tes unha vez publiques este libro, non? Este novo libro, que proxectos tes? Pois, en principio, quero publicar o libro, quero dicir tamén que hai unha pintora que me fai as ilustracións, que é Carmen Osorio, que teñolle que dar as grazas porque fai todo desinteresadamente, e agora ela está expondo tamén unha das súas obras no Marcos Valcárcel, na homenaxe a Nanín. Sí. Entonces, para min, pois tamén é un orgullo que ela quixera formar parte do meu pequeno proxecto, vamos. Ajá. E logo, pois, seguir ca revista, seguir escribindo as miñas cousiñas. Ajá. Mira, o que falábamos ao principio, que consellos lle darías ti a xente xubilada e a xente de máis de 60 anos, non? Que, bueno, que lle dirías ti? Pois que non se metan na casa, que busquen actividades para facer, porque é moi bo para a memoria, para desenvolverse, para a compañía con máis xente, que non se arrinconen, que sempre se pode facer algo, sempre podes ser útil para algo. Aunque penses que non eres útil, sempre vas ser útil para alguén que lle poidas dar unha palabra de cariño ou alguén xa pode dar a ti. Entonces é moi importante que mesmo no rural, que a veces é máis complicado, que puidera haber máis facilidades para que a xente se poidera reunir e que tiveran as mesmas oportunidades que teñen na cidade. Ajá, moi ben. Bueno, pois moitísimas gracias, María, polas túas aportacións e que teñas moitos éxitos co teu novo libro. Señardades da alma. El Señardades da alma. Moi ben. Moitas gracias a ti, Armando. Gracias. Que hablábamos que es un centro sociocomunitario. Bueno, pues los centros sociocomunitarios están pensados para fomentar las relaciones entre las personas y hacer que socialicen de una manera mucho mejor. ¿De qué manera? Pues los centros sociocomunitarios tienen dos formas de realizarlo, mediante talleres de formación y actividades de animación sociocultural. ¿Qué es esto? ¿Qué son talleres de formación? Bueno, pues en los centros sociocomunitarios tratamos de activar todas las áreas personales, tanto la cognitiva como la creativa, como la lúdica, la física. Y en los talleres de formación, ¿cómo lo hacemos? Pues lo hacemos mediante talleres de memoria, manejo y uso de móviles, talleres de informática, teatro, pintura y también otro tipo de actividades físicas como es pilates, hacemos todo tipo de gimnasia, baile, yoga, tai chi, bueno, un montón de actividades, hasta un total de 35 actividades que hacemos durante todas las semanas. ¿Para quién? Para todas las personas que quieran asistir al centro y que tengan ganas de hacer algo con su vida, mejorar su día a día. ¿Y de qué manera? Pues eso, viniendo al centro. ¿Cómo pueden hacer para venir al centro? Pues hacerse usuarias. ¿Y eso qué es hacerse usuarias? Pues nada, es venir al centro y le hacemos una ficha con su nombre, su dirección, su teléfono, su foto y es totalmente gratuito y a partir de ese momento, a las 24 horas, ya pueden venir a utilizar el centro. ¿Pero quién puede venir? Pues todas las personas que vivan en Ourense ciudad y en los concellos limítrofes. También en Ourense hay otro centro, además del Centro Sociocomunitario de Ourense, hay otro que está en el barrio de Pontepelamius y entonces también abarca pues toda la zona de Pontepelamius.
¿Y quiénes vienen al centro? ¿A partir de qué edades podemos venir, va a un centro sociocomunitario? Pues a partir de cualquier edad, que sea adulto. Puede estar en activo o puede ser pensionista, tanto jubilado como cualquier otro tipo de pensión que le permita hacer una vida cotidiana. ¿Qué más os puedo contar del centro sociocomunitario? Que engancha. Todo el que entra en el centro acaba enganchándose. No hay por qué realizar una actividad ordinaria. Ahora os estoy diciendo todas las actividades que decimos, me comí la mitad, porque hay muchas más. No tienes por qué venir a hacer una actividad diaria. Puedes venir a escuchar las charlas que tenemos, porque tenemos contacto con otras organizaciones como es AFAOR, como es la Escuela de Salud, como es la Policía Autonómica, la Nacional. Entonces hacemos charlas de todo tipo. Cómo aprender a alimentarse, cómo aprender a vestirse, cómo mejorar tu calidad de vida, pues qué hay que hacer en el caso de un robo, qué hay que hacer con la medicación, qué tipos de demencia hay. Pues todas estas charlas que tanto nos interesan y todas estas preguntas que nos hacemos, pues nosotros las resolvemos allí en el centro sociocomunitario. Y también recibimos todo tipo de ideas, porque a veces nos dicen, ay, es que a mí me gusta pues hacer centros de flores. Bueno, pues también hacemos talleres, extraordinariamente, de centros de flores, cestería, cerámica, de todo tipo de actividades, costura, y después también hacemos fiestas a lo largo del año. ¿Para qué? Pues para fomentar que las personas se relacionen, que las personas charlan, que se abran, que vean que no están solas, que hay muchas más personas como ellas y que también tienen ganas de hacer cosas. Entonces hacemos pues fiestas de Navidad, hacemos pues fin de curso, donde hacemos una excursión, y donde hacemos también, ¿qué más? Magostos, celebramos los magostos, celebramos carnavales, y todos esos nos ayudan para hacer estas fiestas. Nos ayudan la coral que tenemos en el centro, que se llama la Coral Los Soñadores, que está integrada por 28 personas que vinieron allí de usuarios y que, pues que les gusta el mundo de la canción y de la interpretación, y se metieron en el colo. Otros son gaiteiros, hay un grupo de gaiteiros que lo hacen estupendamente bien, y grupo de pandereitas también tenemos, y entonces hacen actuaciones. Las de teatro, pues hacen su actuación de teatro, las de baile, pues hacen su actuación de baile. Y al final, pues todo el mundo encuentra su sitio. También vienen a jugar las cartas, tenemos todo tipo de juegos de mesa, de dominó, ¿qué más? De todo tipo, de cartas, de ajedrez, y todo eso pues les encanta. Y también prensa, también tenemos prensa. Así que os animo a todos a venir al centro y a conocernos.